Sintonía Galicia en París, quinta temporada. Seguimos con información olímpica, Toni, e seguimos agora pensando nos Xogos Olímpicos de París. Porque quedan 23 meses para os Xogos do 24. Para os Xogos do... Bueno, pasan volado, É dicir, xa pasou un ano, un ano e algo dende os de Tokio. Pregúntalle seguramente a nosa protagonista que estivo en Tokio, que aspira a estar en París e que ven Pedro de acadar, bueno, creo que estrear temporada non a podemos facer de mellor maneira posible cunha medallista mundial o pasado luns. Falábamos onte do momento máis importante para min da historia do deporte galego. Dicía Chun, dicía que había dous que estaban aí a par. A protagonista que temos hoxe é protagonista do que para min é outro gran momento histórico do deporte galego, que é esa medalla de ouro nos Xogos de 2012 de dúas galegas, a primeira medalla de ouro femenina do olimpismo galego, que foi Támara Echegoyen e Sofía Toro. E Támara, que tiña dúdas de si seguir na carreira olímpica de cara a 2024, pois xa o demostrará no europeo, agora no mundial, que as dúbidas pois estarían, pero o rendemento deportivo segue sendo altísimo. Medalla de bronce no campeonato do mundo, comezando un novo ciclo olímpico. Só foron superadas Echegoyen e Paula Barceló pola embarcación holandesa e tamén por Suecia nun mundial no que outra embarcación con presenza galega, a de Patricia Suárez xunto con María Cantero, rematou na sexta posición. Creo que non podemos estar mellor representados nesa clase 49 femenina en vela, pensando nos Xogos de París en 2024. Hola Támara, que tal? Boas noites. Hola, buenas noites, como estades? Queda moito ou queda pouco para París? Ti que pensas? Como Toni, que queda pouco, ou como a min, que creo que ainda queda moito? Eu creo que queda ben pouco, non? Sí? para ser un ciclo atípico xa podemos decir que quedan menos de 2 anos para estar ali, así que eu creo que queda pouco. Imagino que moi contenta polo resultado, esa medalla de bronce, e non sei se máis ou menos reafirma a tua idea que tanto estiveches pensando, que tanto por lo menos tardaches en facer pública a tua decisión de se tentabas unha vez máis a buscar outra medalla olímpica ou non, porque ao final alongaches a decisións uns meses, non? Dende que foi o de Tokio ata que ao final decidiches, sí, imos tentar outra vez. Sí, a verdade que foron longos, non? Para vos, sobre todo. Para Toni. Cantas mensaxes recibías de Toni e con canta frecuencia? Bueno, pues eu creo que cada 15 días caía un mensaxe, algo así. Pero bueno, a realidade é que apreciate que haxa tanto interés, sobre todo pola miña carreira deportiva. A verdade é que é unha motivación extra, sin lugar a dúbida, para poder afrontar outra nova carreira, non? Hacia os seguintes Xogos Olímpicos. A realidade é que sí que pasou un pouco de tempo, foi unha decisión difícil de tomar, pero creo que moitas veces é mellor esperar e tomala con decisión que facelo pronto. Así que nada, eu creo que ao final o tempo sempre é necesario. Nesta casa, pues bueno, un poquinho máis. Fixate, vos ven que na anterior fixe unha volvo polo medio, así que non foi tanto tempo, Toni? Teño curiosidade, que fixeches? Puxeches na neveira a típica pizarra con pros e contras, e cada día que pasabas por ali, cando pensabas unha cousa, dicías, isto é unha contra, isto é un pro, vou estar moi cansa, non vou facer isto. Foi así e gañaron ao final os pros os contras, ou foi algo máis meditado ou máis impulsivo e menos meditado? A verdade é que eu creo que as listas de pros e contras sempre funcionan, e para tomar unha decisión sempre está ben facelas. Moitas veces é mellor escribilas que telas na cabeza, non? ¿Sí? Porque é mellor telo escrito. Pero esta foi unha decisión que creo que foi tomada pola axuda de moitos amigos e moitas persoas que estaban integradas no noso equipo, que pouco a pouco fixeronme ver a oportunidade que era poder estar en París, e que esa lista, no, de pros aumentase, que puxesen a balanza no favor de decir que sí a outra campaña. Podedes imaginar que a gran impulsora foi Paula Barceló, sin lugar a dúbida. Pero creo que, bueno, tamén para min foi importante que, bueno, que Paula quixese facer outra campaña comigo, non? En dirección a París, e sobre todo que tanta xente, bueno, estivese ao meu lado para facerme entender que aunque eu creía que ao final da miña trayectoria olímpica estaba xa nese punto, pois que non estaba, e que París era unha boa oportunidade, e sobre todo que valese a pena o camiño de loitar por volver a estar uns Xogos Olímpicos. Sabedes ben que isto é un camiño longo, non é fácil, e creo que, bueno, que a verdade é que creo que o tempo foi o preciso e o adecuado para tomar a decisión, que é verdade que non pudimos adestrar como a maioría das equipas,
pero bueno, que é unha ledicia poder disfrutar do traballo que se fixo para Tokio e que agora, Paula Masen, podemos non chegar dun mundial sen apenas preparación e ver que nese disco duro queda moitísimos aprendizaxes e coñecementos que te permiten loitar contra as mellores da clase. A última sobre o pasado, imos falar tamén do futuro e de esperanza. A última sobre o pasado. O mellor non somos conscientes, no, da erosión ou do sufrimento que pode ser para unha deportista, neste caso, no teu caso, de estar outra vez ao máximo nivel, competir nos xogos, quedarse con esa famosa medalla de chocolate. Non sei se o mellor eso supón unha erosión que dende fora non somos capaces de calibrar. Pois sí, a verdade é que o deporte é solo, non? Disfrutamos dos triunfos e das ledicias de cada un dos deportistas en calquera deporte. Ademais, Galicia ten moitos, así que somos moi afortunados, pero a realidade é que a outra cara tamén existe e non podes imaginar que a carga psicolóxica que tes que afrontar cando realmente chegas uns xogos con opcións quedas ás portas, non, dunha medalla. Evidentemente un diploma olímpico é un resultado excelente, sin lugar a dúbida, pero a realidade é que é moi doloroso loitar por unha medalla non poder acadala e traela, non, a casa. Así que é verdade que o deporte é duro en moitos aspectos, é moi gratificante en casi todos, pero é verdade que a derrota está dentro, non, do noso día a día e, bueno, como outra calquer cosa creo que hai que afrontala e creo que hai que ser sincera coas emocións e falar delas para que a xente poda valorar o que realmente é o mundo do deporte e que creo que todos nós estamos aquí porque nos apaixonan, sea algunhas veces porque estamos cheos de ledicia, outras porque realmente a frustración invade o noso corpo. Eu quería preguntarche, Tamara, como dicía Pedro, xa pensando no futuro, houbo modificacións nalgúnas embarcacións despois dos Xogos Olímpicos, nalgúnas incluso das que estiveron arriba, con Dinamarca e Alemanha, Suecia e Holanda, incluso España, neste Mundial amosaron unha superioridade clara, de feito chegades á última xornada prácticamente co bronce asegurado e a medal xa estando no podio. Como ve a clase, crees que hai tanta diferencia ou que este Mundial foi un algo atípico? Bueno, a realidade é que o Mundial foi un pouco atípico porque estaba moi longe. E creo que hubo países que decidiron non invertir en este Mundial porque, como ben sabedes, a importancia é o seguinte, que é onde xogamos as plazas para os Xogos Olímpicos, pero o top das mellores tripulacións estaban todas. Eso sí que é verdade. Pero, bueno, había outras que decidiron non ir, pero as 4 ou 5 tripulacións que levan toda a temporada estando no podium estaban ali loitando por esas medallas do Mundial. E a clase sí que ten un pouco de cambio de xeneración, non sei se de xeneración, pero sí de equipas. Houve moitos equipos que deixaron de navegar e outros que se formaron de novo ou que fixeron algunhas misturas. Así como pode ser a equipa holandesa, está de patrona Odile, está navegando coa medalla de bronce de Tokio, que é Annette, que antes navegaba con outra patrona que era Annemieke. Logo as suecas son unha tripulación que xa era forte para ir aos Xogos Olímpicos de Tokio, pero non conseguiron acadar a plaza porque empezaron un pouco máis tarde. Agora están demostrando que non deixaron de traballar. Agora teñen un nivel moi grande, a verdade é que se marcou bastante a diferencia. Botamos de menos a nosas amigas Martina e Caena que tiveron algún problema para desarrollar velocidade, non poideron luitar mano a mano. Pero, bueno, estou convencida de que neste Mundial non foi a súa mellor competición, pero que chegarán máis que preparadas nas seguintes competicións e serán duras rivais. Eu creo que había nivel, eu creo que, bueno, a clase está como renovándose e creo que hai equipos novos que seguramente no próximo Mundial estarán batallando por ese podium. Cal é o calendario que tes agora, que tes previsto? Descansar un pouquiño e prepararse ao próximo ano? Pode dar unha volta ao mundo ou algo antes de que chegue outro Mundial? Iso que eso foi outra vez. Outra volta ao mundo, para aquí, se fixo unha. Agora, todas as cousas... Non creo que sexa a última, non sei, que o diga ela, pero dudo que sexa a última. Pois a verdade é que ahora mismo teño vacacións. Setembro vacacións e creo que tamén é necesario desconectar un pouco, seguramente da auga non, porque sabedes que teño moitos diferentes barcos
diferentes xoguetes para poder estar e disfrutar da auga, pero sí que seguramente setembro e vacacións non haberá competicións, creo que hasta o próximo ano, pero a verdade é que necesitamos unha pretemporada longa para poder recobar todo o nivel técnico, que ao final son necesarios horas na auga, e logo xa en febreiro empezaremos coa temporada, que sabedes que empezan Lanzarote e empezan todas as regatas que temos anualmente, que solen ser nos mesmos lugares, ata que o agosto teremos o Mundial na Haya, que é onde xogaremos a primeira oportunidade que terá España para conseguir a plaza para os Xogos Olímpicos. Porque primeiro se consigue a praza pro país e logo hai que conseguir que cando hai unha praza pro país que se sades vos, non? Non vos garante conseguirmos esa praza ali, non? Non, a realidade é que conseguir a plaza é un traballo en equipo. Todas as tripulacións españolas van con un obxectivo, que é conseguir esa plaza para que España poda estar nos xogos, pero non en nominal. Unha vez conseguida esa plaza, hai unha selección interna entre todas as entre todos os equipos españois para conseguir para elixir a representante nos Xogos Olímpicos. Pois nada, Támara, prometemos, vou collerlle o móvil a Toni, prometo que non vai volver a mandar unha mensaxe, polo menos ata febreiro. Agora aguantará, non? Ata París, agora non teño... Para felicitar agora para felicitar a Nadal é pouco máis, eu xa tento controlalo, pero rapaz con vos os olímpicos está aí moi insistente sempre, xa sabemos como é, pero está sempre detrás, é unha auténtica enciclopedia, sabes? Bueno, non, faltame moito. Eso faltame moito, pero esperemos que, home, eu creo, Pedro, que nesta clase si imos ter unha galega. Unha mágoa non poder ter as dúas, pero si imos ter unha galega, porque se non é Támara, será Patricia, despois será unha loita importante, porque Patricia o ano pasado tamén foron quintas no Mundial, este ano sextas. Falta quizáis dar ese salto a élite, pero eu creo que unha galega, porque España si vai estar nesta clase, unha galega nesta clase daia por fixa nos Xogos de París. A disfrutar das vacacións, Támara, moita sorte e seguimos en contacto. Moitas grazas, unha aperta. Perfecto, unha aperta.